Ola, o meu nome é Andrea Mouriño Xic e hai moi pouquiño defendín a miña tese de doutoramento na que estudo os discursos construídos arredor da prehistoria do noroeste peninsular dende unha perspectiva de xénero. É dicir, estudio que o que se di e como se di sobre a prehistoria en diferentes espazos patrimoniales, pero tamén nas aulas, para ver de que maneira se integra e se representa o xénero a nivel discursivo. O objetivo da miña tese, basicamente, é tratar de comprender como se articulan e construen os discursos e dentro destes ver que imagen se ofrece do pasado prehistórico e como se representa a nivel textual e visual. E a súa vez tamén, como non, ver que lugar ocupa falar de xénero, cal é a súa repercusión social e como podemos darlle volta dende a arqueoloxía, que é o que eu me dedico. É dicir, separo e organizo as pezas sobre as que se construen os discursos como se tratara dun quebracabezas e miro como se artellan e cales son as que faltan. E, debido a hilo, ao final da miña tese, formulo unha serie de pautas básicas que, se vos interesa, vos animo a botarlle unha ollada e poñer en práctica para revisar os discursos desde unha perspectiva de xénero, pero tamén para subvertelo e ofrecer unha visión do pasado prehistórico moito máis rigorosa cientificamente falando, dando visibilidade á diversidade do pasado e tamén máis inclusiva.